sei, ou como mellor podo. Só hai que estar no día a día para ver o que supón todo isto, ver que salen dous barcos ao mar, que sale un equipo femenino ao mar, non sei, a verdade é que estamos moi ilusionados, moi contentos. Xa non é unha cousa nova, xa é a terceira temporada que intentamos ou que facemos. O ano pasado, pois, ao final non pudemos, e, bueno, este ano pois, intentamos un pouquiño máis ao mellor de forza. Vimos que podía ser posible, que a xente creía neste proxecto de sacar 2 traíñas, e, bueno, damos o paso. Non é fácil, está claro que non é fácil, hai que aproveitar o momento. Sobre todo vexo moi serio, vexo a xuvenís pois cun carácter que de senior, moi coherentes, moi serios, polo menos hasta o día de hoxe foi o que demostraron, moi humildes. Eu penso que é o que fai falta, non? Sobre todo para unha traíña B que non é fácil. Na B non, eu penso que non lle podemos chamar B, podemos chamar pois a traíña da LGT, non? Eu penso que temos que ter claro que somos un equipo pois, que remamos en 2 traíñas. Unha chamase ACT e outra LGT, non hai máis. Eu penso que eso tuvo que quedar claro desde que empezamos, que sub-27 senior, 11 juvenís, e que remamos en 2 traíñas, pois un club e un equipo. Son Pablo Terrío, remo na Traína Árabe de Cabo de Cruz. Hai que remar moito, queremos aspirar ao máximo, pero hai que entrenar e hai que estar todos os días aquí dando callo para despois saber se dan os seus frutos. Somos un equipo moi xoven, a maioría son xuvenís, todos de primer ano, e claro, hai xente como min que xa leva 2 anos remando, e claro, pois queremos ter unha meta como ganar bandeiras e tal. Eles tamén teñen ilusión, tamén queren ganar, pero bueno, hai que manterse no chan, hasta a primeira regata nadie sabe nada de como vai andar cada un. Remar e disfrutar, e formar remeiros, basicamente. Despois, se veñen bandeiras, se ganamos regatas, se ganamos a liga, vale, eso é secundario, non? Chámome Desira Fernández, levo no club de remo desde que tiña 13 anos ou así, levo 8 ou por aí. Pois a verdade é que é bastante ben, o sea, tuvemos algunha baixa e tal, pero veu xente nova que cubreu os sitios e a verdade é que non hai queixa. Si se pode, pois gañar, pero se non, pois, bueno, intentalo polo menos. Home, intentar estamos intentando. Creemos que agora que Zumaia non saca, pois hai algunha máis posibilidade, pero tamén supoñemos que clubs como Guetaria ou así que tamén subirían o nivel e esperamos estar á altura. Sempre andamos co xusto, nos tratamos de gestionar os recursos que temos da mellor maneira. E ainda así, nos creo que somos afortunados por contar cos patrocinadores que temos, como Geasa Rianxeira, que leva confiando en nós desde o ano 98, como o apoio que temos dentro do Concello de Boiro, como as líneas de axudas que sacan a Diputación. Pois nos creemos que o Club de Remo Cabo de Cruz está dando pasos firmes desde xa fai tempo. Creo que desde finales dos 90 ou principios dos 90 as cousas están bastante claras, traballar ca canteira, tratar de competir ao máximo nivel sempre que se poda, e creo que eso está máis que asentado. Eu creo que a onde máis queremos ir, o mellor quizáis é tratar de manter o que temos. Ese é o principal objetivo do Club de Remo nestes momentos.